Todos estes montes son os que primeiro se ven ao achegarse á comarca do Deza. Os povos e concellos todos están polos vales que se forman con tantos ríos que van por ela. O máis grande é o Ulla, que ademais é a fronteira natural coa Coruña. Pero o río Deza, que nace nos montes do Testeiro, é o que lle deu nome á zona. Dixera yo neto que o ia traer ás terras de Trasdeza, e logo vinme negra para sair do apuro, porque agora chámase Comarca do Deza. De nena, coñecías como as terras de Trasdeza. Esta terra é moi fértil. Non hai concello que non luza ese verde rechamante das praderías. O garda da natureza levounos a ver os pazos que hai e díxonos que esta terra tivera en tempos moitos señoríos. Eu entenderalle señoritos. E cando lle pedín que me aclarase, dixo que viñan a ser o mesmo. Vimos pazos e, como sempre, en Galicia, unha chea de igrexas tremenda. O garda amosounos o mosteiro de Carboeiro, que o fundaron no século X don Gonzalo Dona Tereixa. Mercaronlle a capela a un ermitán que vivía nela e ali construíron o mosteiro, que agora están restaurando, porque o destruíra Almanzor cando veu cos árabes e quedou a monte. Durante varios anos viviu aquí unha familia. Naqueles tempos era cando había minas de wolframio en Vila de Cruces e outros sitios da comarca. E seica, no que deixaron no mosteiro, acochaban un contrabando dese mineral. Que cousas pasaban daquela, Atopámonos no chamado quilómetro cero de Galicia. En Lalín concéntrase a mirande parte do sector industrial da comarca do Deza. 2 polígonos industriais que acollen os procesos productivos e de servicios que empregan a unha importante porcentaxe da poboación dezana. Xeran postos de traballo de camiño que converten o concello nunha vila comercial e de servicios que atende ao resto da comarca.
Visitamos os concellos todos e comprobamos que a terra é unha fonte de vida importante no desenvolvemento desta zona. A cría de gando vacún e porcino permite crear empresas de transformación que garanten, ademais de produtos de calidade, a proxección de futuro destes recursos naturais que hoxe xa non só se producen e crían pro autoconsumo. Tamén pasan pola explotación deses recursos naturais, como en Silleda, que conxuga o sector primario convertido en sistema de produción cun constante crecemento da hostelería e desas infraestructuras que nos fan presumir de hospedaxes formidables para o turismo rural. Os recursos naturais seguen a ser o piar fundamental no que se asentan as bases do crecemento, conxugando estes recursos coa industria, que medra o tempo que van completándose as redes de comunicación que facilitan este crecemento. A comarca do Deza sabe ben que o progreso é inherente á conservación das tradicións tamén no eido económico.